Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hai máis de 50 anos que o meu amigo Lloso escribiu este poema que hoxe quero ler. Pero aínda que fai tanto tempo, o tema do que se trata está desgraciadamente de plena actualidade. O que quere decir que o ser humano pensante nin pensa nin aprende dos erros. Titúlase Autoritarismos e violencias. Asasinatos, guerras, bombardeos, exterminio de cidades enteiras, persecucións, atropelos, inxustizas, suplicios, terrores, violencias, fames, éxodos despiadados, vergonzosos e inhumanos racismos, muros e fronteiras, e terribles desditas universais. Como se non fora suficiente ou non chegaran as nosas debilidades e doencias, limitacións, enfermidades, sufrimentos e naturais desgrazas ou tristezas. E todo este desasosego, esta angustia, e tanta envexa, e tanta inseguridade. Diarios desastres e torturas, miserias e laceiras, perpetuo padecer, continuas loitas, continuas malas novas e outras eivas. É a triste realidade, a imaxe habitual e cotián que nos presenta o noso tempo, estremecido tempo. Quen está por detrás de todo isto? Quen detrás de tanto xenocidio, tanto crime, de tanta pena, desdita, mofa, ultraxe e pranto, e drama e horror, e tantas agonías? Quen move todo? Que mans, que cabezas de altos criminais impunes, que sombras homicidas, que autoritarismos e violencias, que xogando, apostando e inda sacrificando van a vida dos demais. A vida que de ningún modo lles pertence. Os seus xelados sorrisos aparecen aínda con frecuencia, e bastante frecuencia, en primeiras páxinas de xornais e de revistas, e outros medios de comunión ou comunicación, como son a radio e o televexo, e polo tanto tamén de boca en boca. Graves, altivos, insolentes, provocativos, ou con ese doce aspecto ou mansedume que casi engana ou nos confonde. Se aos feitos un non se altiver, contemplamos todopoderosos o fito con descaro, con asomados a unha ventá ou asomándose tamén á nosa pobre vida. Pero o mundo é así, é como é, que non como debera ou os máis quixeran. E no esencial cambia ben pouquiño, E ao fin isto É como unha feira. E hai de todo na terra do Señor. É tremor de tremar e nos conter e ter cautela, e día a día e cada aurora estar alerta, para cando nos toque decir "estou presente". Entre tantos rabos ou brazos de polvos policiais, entre tantos tentáculos, ventosas, controis, papeis e merdas, ata mesmo o aire que se aspira está viciado. Ata o mesmo pan que comemos amarguexa. Ten a forza e o poder de seu, e as leis fanas tamén a súa maneira. A súa sede insaciable de figurar e perdurar, quizais nin os desvela, quizais nin o soño lles quita, porque o que non teñen é conciencia, porque a perderon, pois se a tiveran, como ían estar tan corrompidos? Como facendo o pobre aínda máis pobre? Como o que tocan envelenan? Como a cultura e o progreso nada teñen que facer alí onde eles están? E como o branco vai ser negro? Ou como todo ha de ser como eles queiran, como a eles lles dé a gana? Mesmo semellan estar loucos, de feito loucos, con tantos rebordados soños de grandeza, con tantos, pero sobre todo é isto o que máis dentro nos chega, con tantos dereitos humanos violados. Por conservar os seus postos de mando e privilexio ou levar adiante as súas ideas, caprichos ou protagonismo, pasan por enriba de quen sexa, por riba de todos e de todo. Xa non están para servir aos demais, que dende que o mando ostentan, estánche só para servir a ser servidos. Ou ben da maioría, desa gran maioría, pero que eu seu voto lles dera, cos votos tamén da poltrona, ese posto lucrativo, esa prebenda, ou ben da maioría, digo, xa non conta. Que cando arriba chegan, esquécense de todo, deixan de lado as súas promesas e ollan xa no polo seu. Pero o menos que se vexan descobertos. Si, quitémoslle as máscaras, proclamemos la súa condena e gritemos que non, que xa non nos engañan, anque revestidos de cordeiros veñan, e que lles chegará a súa hora, porque a todos esa hora lles chega, e porque os delitos de sangue non se poden perdoar nin esquecer aunque se queira, e hai que pagalos. E pois que conste, estaremos sós e asoballados, pero de cote arreo e sempre alerta, que todo o percibimos e sentimos, ninguén os ollos pecha, mesmo que empapados e mergullados nos atopemos nesta sobrecargada de desastres atmosfera. Neste adverso ambiente hostil e casi espacio bélico, que así nos sacude e arrodea e vainos penetrando e transmitando. A luz da razón e as razóns todas e todas as nosas querencias e os sentimentos todos máis humanos e mesmo esas tres fermosas verbas: liberdade, igualdade, fraternidade, que son tamén o noso lema, irán nos achegando e compartindo para outras tarefas, liberando xa o noso espírito, signo de paz e esperanza, raio de luz arela, entre as máis escuras tebras surxirá sempre a nosa bandeira, esa bandeira que pode ser, que é, das cores todas que hai no arco da vella, e que un corrido vento de liberdade manterá acendida, acesa permanentemente. Grazas, José de Valbuxán. Gracias, Josu.